É posible que agora mesmo, na Praza de Concello, os sindicatos españóis estén falando da necesidade da unidade sindical. Mentras nós demandamos a unidade da clase traballadora, que son cousas ben distintas. Se en algún sitio afectan as políticas tanto da Unión Europea como do Goberno Central, con a complicidade da Xunta Galicia, como non podía ser outra maneira, en esta comarca. A comarca na cal está instalado pois, un veto á construcción naval, un sector estratégico para nós, que sin él esta comarca non tería remedio, polo tanto insistir que esas políticas da Unión Europea e do Goberno Central afectan en especial a esta comarca. E iso leva consigo que teñamos tamén que decir non a esta Unión Europea, o que non quere decir que non participemos ou sexamos partícipes de tratar de levar a Unión Europea aquelas compañeiras e compañeiros que defendan ou que vayan a falar polas clases populares, pero tamén que defendan os nosos estados estratégicos, en especial o naval.